entón, ainda que eu se veño como debuxante a este taller, en realidade, os meus alumnos andan por aí todos. Xa les dixen, pobres deles que veñan a este. Xa nos temos aburridos e os cursos tamén nos dou ás veces no meu cole. Eu dou clase na punta máis punta abaixo do sur de Galicia, no Rosal, cerca da Guarda. Alguén de cerca? É de onde sodes? De Camino. Ah, bueno, sí, moi ben. Bueno, pois aquí estamos todos nun sitio interesantísimo, creo eu, que este encontro, ¿no? Para que os coñezades e vexades que hai outros frikis no bo sentido, como a nós, que tamén leen, verdad? Bueno, mirade, eu teño un pequeno problema. Teño pouco tempo. E meter nunha hora o cómic é casi imposible. Entón, diseñei un método que é que aprendamos a facernos expertos en 10 pasos nunha hora. Pero temos que meter caña, vale? E darle velocidade a isto. Entón, por iso, isto vai se titular así: 10 pasos para facerse experto ou experta en cómic. Vale? Entón, vamos a apurar un poquinho, precisamente para que saíades de aquí sabendo cousas realmente importantes sobre o cómic, vale? Que pouca xente sabe. E digo con coñecemento de causa. Por exemplo, entre os profes, hai poucos profes que saiban moito de cómic, vale? Ainda que podemos asegurar que son, en xeral, máis lectores de cómic que vos. A ver, primeira pregunta: canta xente aquí é lector habitual de cómic? Bueno, claro, que estou preguntando en clubs de lectura, seguramente sodes. Cantos sodes lectores habituais de cómic? A ver, recen cando. Cómic, manga... Dixen manga e xa do nome. Ben, moi ben, fantástico. Isto é unha excepción en Galicia, porque eu vou a moitísimos centros da Galicia e por fora, e sempre pregunto isto, e levantan a man 2 ou 3, de verdade. É escandaloso, é unha pasada. Bueno, pois unha vez, precisamente aquí en Santiago, preguntei a un grupo de pequenos, como de 10 anos ou así, ou menos, quen lee cómic neste país? Eles nada. E digo, os vosos pais leen cómic? E dicen, no, en caso non leen cómic, nada. Digo, e os vosos avós? E me dicen, nin de broma, moito menos. E digo, entón quen lee cómic neste país? E vai un pequeno, levanta a mano, e digo, eu sei. E digo, quen? E dime, pois neste país leen cómic os expertos e os frikis. Dixo, ostras, pois que pena que crea isto o neno, ¿no? Que hai que ser o experto, ou hai que ser un pouco raro, porque o friki en inglés é raro. Bueno, pois nada, vamos a empezar con estes 10 pasos. Estás preparados? Tedes a cabeza áxil para... Despois xa vamos por medio. O aliciente é bom. Ademais, eu falei coa organización. O que hoxe non siga estes 10 pasos non come. Vale? Así que, vamos allá. Mirad, primeiro paso. Paso número 1 para facerse experto en manga enseñada. O nome de cómic é un pequeno problema. Eu son profe de inglés no meu tempo libre. Entón, cómic en inglés sabedes o que significa? O adxetivo cómic. This is very comic. Cómico. Vale. E non vos parece xa un erro chamarlle cómico a todo tipo de obras en cómic? É un fallo gordísimo, ou non? A que sí? Vale, pois invito-vos a dar un paseo rápido polo mundo para que vexades como lle chaman noutras culturas. Non me atrevo a decir noutros países, porque en realidade son os idiomas. Mirade, por exemplo, non podo señalar porque na pantalla rebota, non vedes. Pero se vedes a primeira, cuadriños, en que idioma está cuadriños? A ver, os que somos de cerca da raya, cuadriños, portugués. En portugués, todos os países nos que falan portugués din cuadriños. E significa viñetas. Que vos parece? Chamarlle a todo este mogollón viñetas. Son viñetas, son. A mí parece escaso, porque hai máis cosas que viñetas, non? Bueno, entón non nos vale. O seguinte, van de seguir francés, banda deseñada, é dicir, deseños, debuxos organizados en bandas. Que vos parece? Non está mal, non está mal. Porque o único que se necesita para facer banda deseñada precisamente é debuxos organizados un detrás do outro, a secuencia.
Vale, e o seguinte, en que idioma está? Fumetti. E sabedes o que son os fumetti? E sabedes o que é un fumento? Pois un fumento é isto. Que é isto? Bocadillo. Por certo, xa que estamos en plan técnico, como se lle chama a esta parte e como se lle chama a esta? Bueno, non hai queixa, que teño escoitado cada cousa, non é rico e redondo. Eso máis me parece o nome do par de usos animales, non? Rico e redondo, que rasca. Bocadillo é todo. Mira, isto é o globo, isto, vale, sabémoslo, pero isto chámase como unha das partes dos ríos. Quen adivinha? Empeza por D, nin é desembocadura nin depresión. Delta, moi ben. Este é o delta. Vale, que podemos facer cos deltas? Mogollón de cousas, mirade. Podemos viralo, podemos enrollalo nunha persoa, podemos facer que sexa unha escaleira, podemos, eu que sei, convertelo sí, moitas cousas, por exemplo, nun lápiz. Vedes? Pedir cousas, pedir moda. Vale? Vale, entón, os italianos chamanlle a todo o cómic globos. Un pouco escaso, non? Escaso, porque hai máis cosas que globos. Ás veces nin hai globos, porque pode ser mudo. Bueno, en que idioma está comic strip? Que é así? Inglés. Por que se chama tira cómica? Quen foi o espabilado que lle chamou a isto tira cómica? Sí, efectivamente, porque ao principio eran tiras e eran cómicas. Onde se publicaban? Nos xornais, moi ben. Pois os moi... non sei que decir. O raro de todo isto é que quedou a palabra cómic en vez de quedar a palabra strip, que tira, teria máis sentido, verdad? Entón, pois non ten moito sentido, non nos vale. A seguinte, manga, en que idioma estará? E sabedes o que significa manga? A palabra manga. Grotesco, exagerado, deforme. E ten que ser todo así? Non. Pode ser un cómic realista, outro máis cómico, outro máis grotesco. Pero, que pasa co manga? Ben sabedes que no manga, os que son os lectores de manga, sabedes que a expresión do rostro case sempre un pouco exagerada, non? Temos un personaxe así tranquilino, e de repente, leva un susto, e os ollos lle empezan a medrar así, a cara, a boca, hai moito exceso de expresión, verdad? É porque chaman así por eso. E por último, en que idioma está Lianhuanhua? Supoño que os sabedes todos. Non sabedes o que significa? En que idioma está Lianhuanhua? Ruso, non? Non ten idea de que perdón? Alemán tampouco. En alemán é cómico. Tailandés. Tampouco. Pero estás acercando un poquinho. Sí, é chinés. Sí, é chinés. Dice así, Lianhuanhua, con H's aspiradas. Lianhuanhua. Significa, mirad, a palabra en sí da igual. Pero o que interesa moitísimo é o que significa. Imaxes encadeadas. Para mí é perfecto. Logo, eu creo que esta é a mellor expresión de todas. Quedámonos con esta. A partir de agora ides ás librerías a pedir Lianhuanhua. Sí, que era un paquete de chetos e un Lianhuanhua. Sí? Pena que se pronuncie tan raro, porque desde logo é a definición perfecta. Imaxes encadeadas que contan historias. Como eso non vamos decir, quedámonos o de arriba, casi, banda deseñada, que é o máis apropiado. Bueno, primeira proba das 10 superadas. O nome. Moi ben. Segundo, apartado para que podades ir a comer despois, que é un poquinho de historia. Teño 3 preguntas para vos. A primeira é, sabedes como naceu a banda deseñada? Vamos dar unha pista. Aviso, non me cayó nin el primo de, nin nada. É máis, sospeito que cayó en unha copia deste. Sí. É unha especie de homenaxe, porque sabes que agora cando se fan copias e plagios, non, é unha homenaxe. Bueno, sabedes quen é este? É o primeiro personaxe de banda deseñada do mundo. Alguén sabe como se chama? Porque as 3 preguntas que teñen para esta mini lección de historia, como se chama?
en que país naceu e cando. E con isto xa superamos o punto 2. Veña, vamos dar pistas. De que color vai vestido? Amarillo. Bueno, por certo, ás veces aí ao principio branquillo. Pero o importante é este, en amarelo. Como decimos amarelo en inglés? Vale, veneno, un sinónimo. Child, outro sinónimo. Kid, pois aí tedes. Yellow Kid é o nome do primeiro personaxe de banda deseñada do mundo. Obviamente chamase así porque vestía un traxe sempre amarelo. Curiosamente, non usaba, como vedes aí, bocadillos ao principio. Sabedes onde falaba? Non seu traxe. Por iso ten palabras distintas de cada vez que aparece. Bueno, segunda pregunta. En que país naceu? Estados Unidos. Fala inglés, claro, Estados Unidos. Na prensa. E terceira pregunta para mí importantísima. Cando naceu? ¿Perdón? Muy bien, ¿cómo sabías? Hace mucho. A ver, y si queremos ser máis precisos, Segunda Guerra Mundial. antes. La primera. Vos arriscados que sí. E cando? Ao principio ou ao final? Ao final de todo. E vou vos dar unha pista, pero non fixo falta. A pista que vos iba a dar é que a banda deseñada naceu prácticamente nos mesmos anos que o cine. E non é casualidade, porque son artes e máis, casi semellas, diría eu. Aí ao lado, un poquinho máis para lá, hai un monstruo do cine que é Jorge Coira, dando un taller de guión, bueno, de montaxe de películas. E ele nos podería decir o parecido que é a banda deseñada e o cine a moitas cousas, vale? E antes na sala ao lado estaba Miguel Soprado, que pasou precisamente a banda deseñada ao cine, e acabou sendo director do cine. Bueno, pois xa está respondido. Estados Unidos, finais do século XIX, Yellow Kid. E, para máis información, ese foi o señor que o creou. Mirade que pintas tiña. Chamábase Outpost, que como se lle coñece, Outpost, este apellido, e publicaba ao neno nun periódico que se chamaba así, New York World, cuyo editor era precisamente Pulitzer. De aí veñen os premios Pulitzer. Vale. Bueno, aclarado isto, cantos puntos levamos? 2. Muy ben. Aquí tedes a Yellow Kid, en tiras da época. Mirade que chulada esta. Está vendendo aquí e quere dar un susto a súa amiga que vai pasar, non? Pero acércase a este buraco de aquí. E claro, aquí hai un cartel que di cuidado con todo, especialmente co can. Acércase aquí e xusto cando está aquí o can traballe no cu e tira de para dentro. Vedes como queda no aire? Vedes? Hasta que ao final se libera. Eran cómicas, por eso se chamaban tiras cómicas e de aí ven comic strip. Vale, e aquí tedes outro. Aquí vai co seu traxe, que aquí lle saí un pouco alaranxado, que igual era cosa de imprenta, porque as imprentas da época eran moitos peores que as de hoxe. E como quería fardar de que tiña un abrigo de pelo, foi a pedir que ese pelo no troulle, vedes? E xa ten un abrigo de pelo. É humor. Mellor ou peor, pero humor. Moi ben. Veña, terceiro aspecto que temos que controlar para facer banda deseñada. E aquí vamos a facer un pequeno experimento. Vale? A ver. Por favor, leed esta página. Leed. Diredes, o que se non ten palabras, pero podemos ler imaxes. Está lírica xa? Sí? Pero é importante que é o silencio, ás veces. Vedes que esa señora leva o neno ao médico. Está soltando un rollo ao médico, porque o neno lle pasa isto, todo, bla, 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 bla. E o médico xa cansado, colle o xujete do neno e metelle na boca aí para que cabe. Verdad que non fixeron falta palabras para esta historia? Vedes como a banda deseñada pode ser muda? Moi interesante, eh? Outra máis. De Pinto e Chico, Santos da Coruña. Está leída xa? Vedes que o karateca este tramposo non pode romper a tábua, poñelle unha escayoladura e pode, verdad? Que ventaxas ten a banda deseñada muda? Cada un pode imaginar parte da historia. Unha vez un me di, o bo é que non me atrevo, pero non me atrevo a decir isto aquí no Club de Lectura,
che gusta de usar a ti, non? Ves? Ti estás pensando na imaxe. Claro, tes máis espacio, non hai bocadillos, máis espacio para usar. Bueno, pues vamos a facer un pequeno experimento con unha obra que é de Sotrado, precisamente, que a mí me gusta moito. E le teño comentado alguna vez que me gusta moito esta manía que ten ele de empezar as historias sin palabras, casi sempre. Moitas das súas historias, eso fan moitos autores, as empezan mudas. Entón vamos a facer un experimento. A ver, vedes a este señor de aquí que está sentado nunha sala? Vedelo, sobre todo de atrás. Vedes que mira pola ventana, mira ao reloxo e mira ao teléfono. Vale, isto xa pasamos desto, vale? Veña, tedes que imaginar en cuestión de segundos, tedes que poñer a este tipo unha profesión. Dicir, quen é? A que se dedica? Unha jubilada. Pero, non me digas ainda, vos pensar. E por que, según esa profesión que lle sabes, por que mirar para o ventana, por que mirar o reloj, por que mirar o teléfono? Xa o tedes claro? Veña, aquí. É un xubilado, vale? E que fai? Nada, está aburrido da vida, sí? Sí que quería preguntar. Mira, entón non é un día calquera. Non é un día calquera se decide facer iso, non? É un xubilado que se está planteando unha cosa moi dura, moi seria, que é mirarse por la verdad. Veña, outra idea por aquí. Moi ben. É un representante dun editor, está esperando unha chamada importante para un traballo importante, igual para publicar un libro, non? E o mellor se fai super famoso o libro e cambia a vida ao señor. Veña, alguén que non pensara en xubilados, suicidas, escritores, sí? É unha persoa moi importante que se dedica a vender casas, está esperando a que teña un cliente na súa casa, pero non vai chamar. Vale. Iso mira pola ventana e decide chamarlo para xa vender. O sea que lle pode cambiar bastante a vida tamén, se a vende, non? Moi ben. E ti? Perdón? É un home de negocios que está esperando unha vida na súa casa. Que tipo de negocios? Os programas de desarrollo Vale, sí, moi chulo esta serie. Vale, é alguén de diseño gráfico que está esperando, pois, que me parece aí unha oferta, non? Sabedes que me dixo unha vez unha nena bastante pequena e super espabilada? Dixo, ademais se expresaba así moito máis mal, e dime, ese señor é un mafioso. E eu, vale, e dime, e ten un empleado, xa me entendes? E digo, vale, e dime, e ese empleado está facendo un traballiño diante da casa. Era unha nena moi pequena, 9 anos, así. E digo, sí, entendo. E dime, entón, está mirando pola ventana e vai e lle digo, Dios, que ben traballa esa empleada miña, que ben fai os traballiños. Volnas e que rápido o fixo. Pois miro o reloxo. Volna a chamar para que veña a cobrar. Eu dixenlle a esta nena, bueno, aquí hai que seguir os pasos. Porque igual te faz guionista como te pasas ao lado oscuro. Bueno, volvo a faceros a primeira pregunta. Por que son importantes os silencios? Claro, eu de feito, ás veces eu teño comentado ao autor desta página e decirle a mi Naxo, mira, cada vez que pregunto aos rapaces que ideas teñen sobre esa página, sempre din cosas máis divertidas que a que te fixeches logo. Porque a historia que fixo con Naxo nesta página é dun señor que está aburrido da vida, que decide invitar a unha especie de amiga que tiña de había tempo, ven a amiga a casa, non pasa nada, acaban discutindo e lárgase. Acabouse. Eu prefiro as vosas. E xa non vos digo ao mafioso co traballillo. Vedes as ventaxas de que as historias sexan mudas, que nos fan involucrarnos e pensar. Vale? Moi ben. Aquí tedes outra obra que vos recomendo mogollón para os colles e os institutos. Coñecedela, Inmigrantes. Impresionante. O autor chamase Sean Dan, é australiano, e hasta levou un Óscar unha vez por unha adaptación dunha obra dela ao cine. Bueno, pois é todo o libro, banda deseñada, todo con 0 palabras.
imaginar, titúlase, non sei se emigrantes ou los emigrantes, igual, emigrantes, eu creo que emigrantes. Bueno, pois é toda unha historia sobre unha familia que emigra, o pai e a muller e a nena que dan solas, unha historia preciosa contada en cento e moitas páxinas sin palabras. Imaginad a cantidade de interpretacións que podemos facer con iso. É unha gozada. Bueno, prova superada. Punto K. A elipse. Todos sabemos que é unha elipse, verdade? Outro día, preguntando nun sitio, e xa non era tan pequeno, non é? Eu creo que debía de estar en cuarto de eso, así. E digo, que é unha elipse? E levanta a mão e dime, é cando a lúa se pon diante do sol. En serio, un instituto, digo, iso é unha elipse. Bueno, pois unha elipse é isto. Se non vedes moi ben, levantádevos ou movedevos, A ver, casi todos os exemplos que vos vou poñer aquí son copiados de nenos que me deron ideas e que me parecen brillantes e as copio, vale? Bueno, un neno da zona de Quiroga, alguén me por allí? Sí? Non? Ourense? Bueno, pois mirad, fixo unha cosa así. Mirade que contentiño está o pobrinho. Este non é o neno. Porque claro, estou falando do neno, queremos un porco. No. Bueno, o porco está come. Inocente do que pode pasar. Está comendo largas, vedes? Unha, outra. Por certo, estou movendo aquí a boca. Estamos picando. Como se chaman estas líneas? Moi ben. Sabes que estou expertos. Líneas. Como se nota que queredes comer, Vale, entón, unha elipse, sabedes que é un salto temporal, non? E, mentre tanto, ocultamos información. Vale, pois o neno vai, debuxe isto, a súa maneira, e na seguinte, viñeta, debuxe isto. Parece o Pablo, pero non é, mirad. Ten un aire, o porco, non? Perfecto, parecido. Bueno, onde está o porco? Está aquí. Está, tranquilos que o porco está, Aquí non está. Pero aquí sí. Aquí tamén. Aquí ao fondo. Bueno, entón, o que pasou de esta viñeta a esta é unha elipse, un salto temporal e unha ocultación de información. Díxenlle ao neno, de canto tempo é esta elipse? E díxome ele, home, o porco hai que matarlo, hai que curar a carne, hai que deixar que cure os xamóns, churritos, tal e cual, bótelle 2 meses. Perfecto. E digolle, e por que fixeches esta elipse? E vai ele e me di, diches algunha vez matar o porco? Dixenlle, sí, unha vez. E dime, gustouche? Non. E dime, pois por eso fixen a elipse. Para ocultarlle ao lector un espectáculo desagradable. Hai nenos moi sabios, porque é neno. Vedes? Bueno, ahora vamos a enseñar aquí unha elipse. Vedes onde se vai parar a flecha? Hai unha elipse. Aí. Vedes que este mago está facendo trucos de magia, verdad? Vale. E de repente, de aquí a aquí, hai un salto temporal. Porque intentou cerrala e parece que non puido. Está a chica aquí toda cambiada, o médico explicándole a outro o que pasou no hospital e o mago intentando solucionar o truco que non é capaz. A ver, fago as mesmas preguntas que o neno do porco. De canto tempo é esta elipse? Unhas horas, porque tuvo que cruzar unha cidade, ambulancia, non? Vale. E por que se fixo? Pero vos credes que foi moi desagradable, porque eu isto vexo moi de humor. A ver, porque seguramente foi simpático. E non será máis ben, porque hai que meter toda a historia na página. E se non, se te posa facer viñetas, non che cabe a historia. Eu creo que esta elipse foi feita para apurar a historia. Vale, as elipses podense facer
para avanzar na historia e non enrollarse demasiado, ou para ocultar espectáculos desagradables. E unha vez tuvo que facer unha elipse para ocultar un fusilamento. Un fusilamento. Ponse así na parede e uns militares disparan. Unha execución, unha morte calculada. Pasou moito aquí en España, vale? Pois tive que facer unha vez unha historia máis enseñada con ese episodio. E decidín facer unha elipse. Decidín saltar xusto ese momento porque me pareceu moi desagradable. Vale? Que tal estades? Ben? Que tal a fame? Ben? Controlada, de momento. Vale, non vamos a empezar a comer aquí uns outros, non? Vale. Moi ben. Bueno, imaginade que temos que facer agora unha elipse rapidiña, porque o tempo é xustísimo, unha elipse a toda máquina, e vos digo, debuxemos unha elipse de millóns de anos. Seríamos capaces? Nun minuto. Avísovos, non vos preocupedes polo debuxo. O debuxo aquí agora non é importante. O que é importante é a idea. Podedes usar personaxes así que vale perfectamente. Vale? Seríamos capaces de debuxar dúas viñetas e que entre unha e a outra pasen millóns de anos. Sí? Millóns de anos. Millóns. Sí? Podedes facer incluso entre varios un só debuxo, colaborar, cagadas. Vale? Un debuxo rapidiño, máis que nada pola idea, máis que polo debuxo. Veña, o importante é a idea, vale? Dibuxiño rápido. Xa temos ideas? Sí? Podemos comentar en algo. A ver, quen ten unha idea clara? Moi ben. O sea que unha escena de cavernícolas e unha escena de vida moderna. Quizás non pasaron millóns de anos, pero de miles sí. Depende da etapa dos cavernícolas, sí poden ser millóns. E ti que tes? Pues es una escena de ahora. Unha cena? Una escena. Ah, escena, sí. En la calle, después hay solo una bola de... Unha? Una bola de estas que hay en el oeste. Pero entonces é unha elipse hacia atrás. No, hacia adelante. Claro. Ah, vale, sí. Sí, é dicir, unha boda de palla que vai pasando, é dicir, que quedou todo deserto. Vale, pensei que decías que nos mandabas a unha historia do oeste americano. Pois che dicía, oye, como se chama unha elipse hacia atrás? Un salto no tempo. Pode ser, ou flashback, verdad? Flashback sería unha elipse, pero hacia atrás, eso tamén se fai moito. Veña, máis ideas. A ver, conta. Ah, moi ben. É dicir, un cavernícola supoñemos como yo pintando, verdade? Como unha Altamira. E na seguinte, pois un home moderno facendo fotos na cova as pinturas rupestres. E ti? Un cavernícola con un brazo sangrando e unha fogueira. E un? Unha fogueira, Sí. E despois unha persoa nunha casa con unha estufa e unha escalera dentro. Ah, moi ben. Fixeches coincidir as escenas do brazo dañado. Unha máis, veña. A gran explosión,
Eso xa te pasaches de millóns de anos, e diches un salto criminal. Vale, a gran explosión do universo, Big Bang, e a continuación unha escena normal. Muy bien, pois veña, vamos avanzando. Pasamos ao punto 5 do grado de expertos. A viñeta. Vamos a enseñar aquí 3 técnicas de facer viñetas. Vale? Hai moitísimas máis, pero vamos a explicar só 3, para que nos veñades aquí, pois polo menos coas ideas claras. A ver, técnica número 1. Mirad aquí un momentiño o papel. Unha técnica que podríamos chamar formas de viñetas diferentes. As viñetas non teñen por que ser sempre cuadradas, non? Depende da historia, podemos facer incluso así. Que será isto? Isto que vi parece un rapaz maior. Se iba a facer bacharelato, non, acabar a bacharelato. E se iba a facer belas artes. E fixo este tipo de viñeta. A que vos recorda? Moi ben, está relacionando coa mirada, verdade? Pois está acertada. El díxome, isto é o cristal dun casco de motorista. Dixe, que guai. E empezou a debuxar e fixo isto. Fixo así. E fixo así, fixo así, fixo así. Mais que o reflexo é que, claro, o que está vendo el. O que el ve, vemos nós. Gracias a esta forma da viñeta, gracias a esta forma, nos metemos na visión do protagonista. Incluso dá a sensación de que sentimos ao mesmo tempo que estamos casi na súa cabeza, literalmente, verdade? Bueno, que outras formas podería haber de viñetas? Pois unha maza, e pode estar dentro que? Pois unha historia que... ou Newton. Pode estar Newton dentro dunha viñeta en forma de mazá, precisamente pois para explicar o da gravedade e todo eso. Moi ben. Que máis? Imaginade que un obxecto da historia se converte en viñeta. Por exemplo, unha tele. Unha tele pode convertirse en viñeta, non? Vale. É dicir, podemos facer que unha televisión sexa a viñeta. E aquí sucedan cousas. Ou, moi chulo, un espello retrovisor do coche. Pode ser a viñeta. Vale, esa é a técnica número 1. Vamos á técnica número 2. Permitidme que copie unha das cosas caras. Permitidme, é verdade que sí? Sí, casi vou pasar para atrás. Porque así o que debería estar desfocando. Eu que sei. Miradme ben todos. Así, moi ben, concentración. Pois o coche aquí. Como tes gafas, é moi fácil. Mira, como te chamas? Yago. Yago, e de onde ves? De Pontevedra. De Pontevedra cidade? Sí. Moi ben. Mirad, vou poñer a Yago todo contento. Non son moi bons nas caricaturas, pero bueno, se va un poquinho. Vedes que sorriso ten. Está feliz, estar aquí. E vamos facer a Yago. Está feliz, xa sabedes por qué. Xa veredes por qué. Vai fazer un fliquillinho e tranquilos. E atentos, porque de repente todo cambia. Está contento porque ten o control da situación. Cuidado. Que ten? Que ten esta relación? Non, ten o control da situación absoluto. Mirad. Que está facendo? Cuidado deste lado. O que está apuntando por aí. Bueno, non sei se sabedes que cando temos que facer estas cousas, os debuxantes, temos que documentarnos para non meter a pata. Non podo poñer un vaqueiro con unha pistola moderna. Entón teño que ir ao internet ou un libro que sexa a informarme de como é, a documentarme, vale? E como son as pistolas de ser. Bueno, aquí temos a llave, as balas. E vamos a pasar así, máis ou menos por los vídeos. Vale, esta é a técnica número 2, que consiste en que, mirad o que pasa aquí. Eso, viñetas que rompen. Dispara e
para romper viñetas? Unha caída. Un tipo, unha tipa cae, para romper viñeta. Que máis? Sí, un balón, por exemplo, un balonazo e rompe a viñeta. Pero incluso a viñeta pode rebotar. ¿Verdad? Pode ir o balón e volver. Ou que algo dispara e lle rebota a bala e lle dá. Talle ben. Anda xogando con armas. Vale? Sí? Bueno, e vamos á técnica de as dúas. Vamos á técnica número 3. Que sería viñetas que se comunican entre sí. Imaginade un incendio. Un incendio. E temos aquí a un que non está nada preocupado. Ao contrario. Por que será? Porque igual foi o pirómano. Seguro. Esta cara. Ten cara de pirómano. Entón, por que está tranquilo? Porque vai sair desta viñeta que non lle mola nada para outra. E xa lle mola máis. Porque ten aquí unha praia deserta. Pero aquí mola máis esta que outra, non? E como eran estas liñas de movimento? Vedes? Viñetas que se comunican. De que outras maneiras credes que se poden comunicar as viñetas? A ver. Por exemplo, unha persoa que pasa un balón a outro. E toma. Este está en España e este está en Australia. Pero gracias á maxia do cómic, banda enseñada, poden xogar. Porque podemos facer saltos e romper as barreras hasta do tempo e do espacio. Incluso poderíamos facer viñetas que se comuniquen, pois, que sei, por túneles. Eu vi unha vez unha obra na que había un campo de concentración dos nazis e os presos escapaban por aquí. Vale? 3 técnicas. Bueno, ides ver exemplos. É moi importante ver exemplos. Mirade como se organizan as páxinas ás veces e as viñetas non teñen por que ser nin pechadas nin cuadradas. Esta a fixei para unha revista que había que se chamaba Golfiño e fixados a primeira esa pechada, aberta, pechada, pechada, aberta, pechada, viñetas de formas irregulares, personaxes que sobresaen. E agora mirade esta que bonita. Un neno que estás a piques de estornudar. Aí vai, bumba, estornuda, rompe a viñeta toda. A que bonita. Pois mirade de cando é. 1906. Estaba a banda deseñada empezando e xa se facían estas viverías. Vale? Moi ben. Viñetas redondas, esta página de Kiko da Silva, un dibuixante da túa cidade. Sí. De Pontevedra. Viñetas redondas, gran viñeta rectangular. Esta viñeta tamén. E vedes hasta o medio que se descolocan. Porque algo malo vai pasar. Entón hai decidir que xa se empecen a desequilibrar. Moi ben. E agora pasamos ao globo. Recordades como se chamaba o que te chamabas Pico. Pico e redondo. Justamente, Pico e redondo. Bueno, pois ese pico como se chamaba? Como se chamaba? Delta. Vamos contar rápido unha historia chulísima que me pasou con a nena. Hai alguén aquí de cerca de Coruña, de Oleiros? Vale, pois esta nena era de Oleiros. Dixe, a ver, vamos a intentar facer un bocadillo simpático, divertido. E vai a nena, colle rápido o lápiz e fai así, ya. Juro vos que foi así, Digo, que cosa máis chula que vi na miña vida. E fai isto, e digo, e iso que? E digo, esta é a miña nai. E digo, ostras, pero que estás a facer? E digo, estaba dando un consello cariñoso. E dime, e digo, e esta que é? E digo, esta son eu. E digo, carai, dame máis medo a nena que a nai. E dibuxouse así mesma, máis ou menos, o seu propio estilo, as mans cruzadiñas, como que nunca fixo nada malo, non? E recordo que se puxo así unha cinta no pelo, fixo tamén como ela, e dicía, me notase que somos nai e filla, non? Vale, e
digo, vale, e o bocadillo, e o globo, e dime, como é miña nai a que fala, o delta, sai dela, non? E cando miña nai se pon así, entramos por aquí e saímos por aquí. Foi brutal. Dixemos esta nena, pobre nai, non? Fixo o porco, fixo rayos, centellas, armas, e logo me dixo, vouche traducir, e digo, a ver, dime, que significa isto? E digo, mira, cando mi nai se pon así, este símbolo significa, desgraciado, mátote, como sabes esa outra vez, rebelde. En serio. E dixe, bueno, saberás que isto que acabas de usar chamase estereotipos. E dixome, non. E si, pues xa o sabes, pero curioso que o sabía facer moi ben, porque se notaba que era lectora de todo, vale? Que vos parece esta idea? Buenísimo. Buenísimo, verdade? Pois agora vou vos baixar, vou vos dar un baixón, porque vos vou contar outro exemplo, non cómico, sino bastante dramático, para que vexades que non se debe chamar cómica isto sempre. Temos un rapaz de uns 16 anos, unhas perillitas por aquí, coas mans nos petos, que está falando coa súa moza. Está falando, está contento, non? Pero a moza non está tan contenta. A ver, vamos a facer o que se dice, ¿sí? Vedes que ten a cara xa un pouco preocupadilla. Pode poñer así unha especie de fular, algo así no pescozo. A rapaza non está tan contenta con ella, porque xa, pois acaba vos de engañar un poquinho. Porque isto non é un fular, sino que o delta. O delta del, que ven por aquí, se enrosca no pescozo dela, aprieta un pelín, sigue por aquí, e dille el, irónicamente, que porque resulta que este rapaz é o típico que está todo o día co WhatsApp e tal, controlando a súa moza, a ver que fai, onde vai, con quen fala, que non sei que roupa se pode e tal, é un controlador, e isto é unha forma equivocada de querer, claro. Entón, ocorreuseme que se podía contar o tipo de bocadillo, vedes? O bocadillo sirve para facer humor e partirnos de risa, como esta nena, que é unha terrorista do humor total, ou tamén para facer reflexión moi seria, vedes? Vale? Moi ben. Bueno, probas un pegado, entón? Sí? Moi ben. Mirad exemplos de bocadillos interesantes. Bocadillos que choran, bocadillos que teñen frío como os personaxes, bocadillos nos que non hai palabras senón imaxes, bocadillos que temblan porque tembla o personaxe, ou que teñen varios deltas porque falan varios, ou ao revés, un delta con varios globos para que nos colla a información na viñeta. E está moi ben isto para os diálogos rápidos. Bocadillos para falar baixinho, bocadillos para descender agarrados ao delta. Se rompe non pasa nada, e aquí xa teño a solución, fai un nudo e se agarra, porque se lle pinchou aquí na boca da agua. Vedes? Isto é un debusante da Coruña que se chama Manuel Cráneo. Non o coñecedes. Vale, moi ben, punto 7. Os planos. Necesito rápidamente un voluntario. Veña, corre. Xa pensar en ti. Vale, mirade. Como te chamas? Vale, vou vos decir unha cousa. Sergio hai 3 anos, creo que fora, non? Hai 3 anos máis ou menos rodou unha peli. E o que pasa é que por exigencias do guión tuve que poñer unha peluca rubia, aí está. Vedes? Acordaste daquele día? E pagaranche ben, acordas? Bueno, mirad, Sergio estuvo un día inteiro para gravar estas escenas con os planos. Entón, aquí temos o plano detalle, que é un pequeno detalle, sin importancia, ou con moitísima importancia. Mira o reloxo, mira así, entón ven o director e grava aquí. Plano detalle. Vale. Despois Sergio mirou así para a cámara, así, veo a cámara, chas, e colleu un primeiro plano. E debos acordarlo, vale? Despois ven a cámara, fai así coa mano, como que está sudando e faz así. Quieto. Plano medio.
Entón, claro que colle o pé tamén. Dalle forte. Aí. Que non rompe. Entón, collemos a sección inteiro, como se chama ese plano? Inteiro. Plano inteiro. De momento, plano inteiro. E o corpo inteiro. Despois empeza a cabrearse. Entón, vai ali. Vai. Así. Entón, pillamos a sección inteiro máis o que o rodea. Plano xeral. E xa por último, Sergio, se te pode sentar, gracias. Pillamos, por exemplo, desde un helicóptero, esa escena da cidade onde está Sergio. Como se chama iso? Panorama. Vale? Claro. Entón, vamos lanzar agora imaxes de cine e de banda deseñada para que vexades que isto é moi parecido, para que me digan de rápido que plano. Preparados? Sí. Venga, va. E isto que é? Xeral. É un xeral moi cortillo, porque temos o que rodea os personaxes. Con respecto a ela, a actriz americana. E este é máis americano, por eso se chama así, por das pistolas. Esta pelea, mirade, por aquí, medio. A de arriba de todo. Unha secuencia de boxeo, moitas rodillas hai aí. Americano. Primeiro plano, as emocións. Por exemplo, aquí que temos? E aquí, unha panorama. Primeiro plano. Primeirísimo plano, cando nos acercamos un poquinho máis na cara. Primeirísimo plano. Igual. O pico. Primeiro plano, un claro detalle. E como se chama cando enfocamos desde arriba? Un picado. E desde abaixo? Contrapicado. Outro picado. Contrapicado. Panorámica. Moi ben. Vale, agora necesito rápidamente a un moreno de gafas e un rubio sin gafas. Moreno. Si superas isto te teñías. ¿Verdad? Moreno con gafas ti. É que teñes un chico. Que o guión é así. Ti vas a ser a cámara. Dime tamén. Necesito un rubio. Un neno rubio ou castaño, vale? Veña, corre. A ver, ti ponte por aquí. Ti vas a levar a cámara. Eso, moi ben. A ver, queres ver que nesa página hai un moreno con gafas e un rubio sin gafas. Vamos a colocar ao moreno tal cual está aí. Ponte aquí. Ponte aquí. Con isto colles a copa, aguanta que se cae. Se te da mano, aí. Ahora, rubio, ven aquí, ponte xa. Adrián. Ti estás así, metes a mano no peito e colle con esta copa. Así. Gírate un poquinho así. Aí, quieto, quieto. Entón, ti como te chamas? Natalia é a cámara, de feito ten a cámara. Entón, vamos a situar a Natalia no sitio correcto para facer a foto da primeira viñeta. A ver, decidide todos. Onde a situar? Un poquinho máis, verdad? Sí? Veña, foto. De mentira, veña, dille, clic. Vale, moi ben. Acordades vos onde empezou a cámara? E que vai facer agora un movimento de cámara. Isto en cine chamase traveling, porque ya saben deste traveling, verdad? Pois vamos ver un traveling non en cine, sino en banda deseñada. E agora onde te tes que ir, Natalia, para a seguinte foto que é esta? Que vemos a espalda do moreno e o lateral dereito do rubio. O seguide o vos. Vedes como acaba de viaxar a cámara? Moi ben, quieta aí. E agora onde se ten que desplazar para verlle a espalda do rubio moi ben, e o lateral ao moreno, que ademais ia a cara. Foto? Clic, casi non se oi, Vale, agora sigue viaxando a cámara para verlle a cara ao moreno e o perfil ao rubio. Creo que aquí. Sí, aquí. Mira, así. ¿Ves? Este ten que estar así, a nuca, mira a nuca. ¿Ves? E a cara dele. Aquí tes esa. ¿Ves? Foto. Muy ben. E por último, como vemos xa se pode ir, con as gafas, gracias, Iago. E, desde que coller, no, este perfil,
fixo isto. Eso é un traballo. É dicir, que na banda deseñada pasan cousas de cine. Moi ben, agora ya estamos rematando, vamos a repartir unha cousa para facer, e é un dictado, pero non tedes que escribir ni unha palabra, sino debuxar. Vale, pasades así, verdad? Pasades xa para allí si queredes, rapidamente. Vamos a diseñar dous personaxes, pero tedes que debuxar mentres escoitades a información sobre eles. É moi divertido, pero un pouco estresante. Dimos aspectos que despois de facer isto tense máis fame. O cal, creo que este grupo vai comer moito despois. A ver, estades todos co papel diante? Chega para todos? Si non, hai máis aí. A ver, vedes que nese papel tedes a Lucy á esquerda e a Tom á derecha. Vedes que son as caras. Esa forma ovalada son as caras. E na liña número 1, a esa altura tedes que debuxar, como diría aí, os ollos. A liña número 2 é para a punta do nariz. E a liña número 3 é onde tedes que poñer a boca. Eu vou ir rápido, entón, tedes que aplicar unha técnica de dibuixo que é dibuixo a toda a máquina. É dicir, que non podedes parar. Se eu digo, tengo os ollos grandes, rápido, ollos grandes, así, e de logo. Dime. Aquí, xusto na liña. Xusto na liña número 1 é onde van os ollos, vale? Xusto aí, coincidindo coa liña. Preparados? Veña. Lucy non é unha muller como as que coñecemos. É, sen dúbida, unha muller especial. Entre outras cousas, porque viviu hai algo máis de 3 millóns.